Eu son Víctor, son de Carballo, e levo vindo moitos anos a Carballeira. Se tuveras que explicarlle a alguén que non sabe o que é a Carballeira, como o farías? Bueno, empezaría porque é en Zas, porque como hai bastantes carballeiras por aí, decirlle que veñan aquí, que non vayan a outra, eso sí que yo explicaría primeiro, e despois diríalle que é un festival e unha festa mezclados as dúas cousas, non? Ten tanto parte de festa un poquinho así máis tradicional e familiar, e despois tamén ten unha parte de festival que tamén de festiña pura e dura, que tamén ten ese 50-50. E para ti que é a Carballeira de Zas? Pois para min é a primeira festa así, ou festival ao que fun desde, cando fixen a maioría de edad, e entón para min ten esa visión tamén de ser a primeira vez que saio da casa a pasalo ben sin ter unha hora de chegada, sin ter un sitio, sin ter que chegar á casa e que alguén me fiscalice. Cal foi a túa primeira Carballeira? Como a recordas? Vale, foi no 2008, creo recordar, quer dicir, hai debate, porque pregunteino e dixen cal foi a nosa primeira Carballeira, temos dúdas de se foi o 2007 ou 2008. CD eu só teño do 2008 en adiante, así que eu asumo que foi o 2008. E acórdome que aínda non tiñamos coche, entón tuvemos que pedirlle aos nosos pais facer un así, a ver que nos podía traer e sobre todo que despois que nos podía levar ao día seguinte. Donde dormiches ese día? Nunha tienda de campaña con outras moitas persoas. Vale, falábasnos dos CDs, o primeiro CD que teño é de 2008. Como é isto dos CDs? Claro, eu que xa tiño unha edad, ao principio a Carballeira sí que tiña un precio de entrada bastante simbólico ou asequible, non? E regalabanche un CD, o cal estaba moi ben tanto eso, porque naquela época aínda non... Bueno, os MP3 xa chegaran, pero, quer dicir, o resto de cousas seguían funcionando en CD. Entón, viñan como dúas cancións ou así de cada grupo que viñan, como para ter a proba, de literalmente cando vas a unha festa, non? E marchas ca proba, pois isto igual, en forma de CD e de música. E que sigues escoitando esos CDs? Sí, non sei se por desgracia ou non, porque o meu coche ten 30 anos, entonces sigue tendo pa CDs e sí, sigo escoitando en bucle. Cal é o teu favorito? Pois eu creo que o dos 30 anos da Carballeira. Creo que ese sería o que máis escoito, e, de feito, houve un ano que supoño que para desfacervos xa do que sobraba, os fostes regalando, e foi ese o que collín para ter doble, porque xa estaba tan rayado que xa non se escoitaban algunha das cancións, entón ese teño dous. E que vas facer cando o coche deixe de ter... Pois supoño que os digitalizarei, espero. Bueno, isto non lle dixas as GAE nin nada, pero supoño que sí que o farei para seguir escoitándoos na orden na que estou acostumbrado, porque ao final ti xa sabes cal vai despois que non é a de que che podería Spotify, claro. Desde esa primeira Carballeira na que había que organizarse para que un pai nos levara, outro nos viñera a buscar e todo eso, como dirías que foi evolucionando a festa? Vale, para min ou para en general? En general, primeiro. En general, vale. Pois a festa foi formándose un pouquiño máis de festival como tal, non? Quer dicir, as entradas cada vez xa son unha entrada normal e corriente, os grupos tamén se diversificaron un pouquiño, non é tanto folk puro, sino que xa hai eso, non? Cando, sobre todo, pasou de un día a dous, bueno, que se vai ben, de un día a dous, xa houve moito máis variedade musical, e despois tamén, por exemplo, eu, ao principio, o sábado pola mañá, mediodía, primeira hora da tarde, en mi vida fora a velar hasta fai, 3-4 anos que empezaron a haber grupos potentes, tanto a mediodía como pola tarde, que te arrastran a ir xa desde antes. Porque antes había que dormir, Sí. Bueno, había que dormir menos que agora, pero sí que ao final sí que dormías máis do que necesitabas, porque aproveitabas para botar a soneca nese momento. Decías que esa primeira vez que viñaches a Carballeira dormiras de acampada, onde durmes agora que sigues vindo a Carballeira? De acampada. Bueno, sigo dormindo de acampada, pero, claro, o que era unha tienda para non sei cantos, con unha esterilla e un saco, agora convertiuse en tienda, silla, bueno, tienda obviamente ahora individual, colchón hinchable, quer dizer, agora é como toda unha parafernalia que antes era unha tienda e xa está, e agora é como un campamento de quita e pon que ten moitas cousas. É que o de campista veterano ten as súas cousas, imagino. Non sei se veterano ou vello, porque ao final, quer dizer, a min, se agora non traio colchón doi, má espalda, ao día seguinte, xa non podo saltar no segundo día da Carballeira, entón, non sei se é por veterano ou vello.
Pero eu agora se che pregunto cal é o árbol que dá sombra pola mañá... Sí, ese sí que o sei, sí que o sei, ademais sabemos que onde temos que poñelo por si pasa o tractor, que non nos atropella a cabeza, agora xa o sabemos tamén. Antes levabas un pitido e agora xa vais ou menos vas controlando. Son puntos de campistas. Sí, de experiencia. Algúnha anécdota graciosa que deixou a carballeira e que podamos contar en público? Que podamos contar en público? Eu creo que non. Eu creo que busquei, e dixen, que graciosa como tal, non. Houve un ano, ao principio, cando eu sí creo que aínda se podían levar cousas para dentro da carballeira, era da primeira fase, non, da carballeira que eu vivín. E sí que acórdome que acosamos un pouco a Jorge Mira dicindo mira Jorge Mira cada vez que pasaba. Sí, a verdade que aí fomos bastante hijos de puta, pero non é gracioso, simplemente éramos normales. Hai unha cousa curiosa, contame cando celebraches ti a carballeira incluso sin haber carballeira. Bueno, eu e máis xente dentro dos límites estipulados polas autoridades sanitarias daquel momento. Claro, nós no ano 2020, que xa había, bueno, estuvemos mirando as limitacións e co espacio de seguridade, non sei que non sei canto, hasta creo que eran 15 personas naquel momento, podías estar nos espacios libres, entón nós decidimos que o primeiro fin de semana de agosto, porque daquela ainda se facían os primeiros fin de semana de agosto, viñamos igual a Zas así a la aventura, e entón fomos para ali, para a Carballeira de Drar. Eu fun artista na Carballeira, que decir, vos non o sabedes, non me pajastes, ni fixaste nada, pero nós estivemos tocando ali un anaquiño, e despois fomos comer ao Tívoli, e bueno, e pola tarde creo que había algún concierto destes así co perímetro de seguridade, creo que o primeiro ano fora Pans en Front. E o ano seguinte, que tamén decidistes non facela con moi bo criterio, nós tamén seguimos vindo igual, con moi mal criterio, e tamén fomos así un grupiño da Carballeira. De feito, unha amiga miña, a primeira carballeira que veu foi a carballeira que nós chamábamos carballeira secreta, que foi, e despois xa seguiu vindo cando se volviu a reinstaurar. O sea, que a primeira carballeira que veu é a non carballeira. A non carballeira, quer dizer, entón, sí. Pero ahora xa ven as normales, non é que desaparecer ahora que hai xente. Bueno, o sea, convencemos o día da non carballeira, claro. xa para sempre. Eu creo que sí, quer dizer, hombre, a ver, tamén vamos nós que somos xente maja, non sodes todo vos. Eso é verdad. O mérito non é só noso, eso desde logo. Ahora mismo, o Víctor adulto, cal é o teu momento favorito da carballeira? Xa é moi difícil, moi difícil, porque sí que teño flashes moi bonitos, non? E que, por exemplo, eu a min flipárame ver o concerto de Berrogueto, sabendo que xa non iba a haber moitos máis. Flipoume tamén Lurte, que foi ese ano, porque ese ano sí que foi unha carballeira moi especial, non? Despois tamén o primeiro ano que fun de verdad á tarde e que o pasamos tamén moi ben, porque agora xa non é o Víctor de novo, xa é o Víctor adulto de que podes botarlle un baile con máis tranquilidade, estás a unha sombra, comes un pouquiño, non sei que. Entón, esa primeira vez que dixen, hostia, que pola tarde tamén aquí tienes un puntazo. Sí, eu creo que esas cousas. E é que non sabría un momento que che diga, por encima de todos os demais. Pois non o sei. Creo que non tería ningún así único. Sería un conjunto, non? A sensación esta de mirar para o escenario e que ter esa emoción de decir é que ahora mismo non querería estar en ningún outro sitio, sabes? Aquí estou no meu. Sí, está ben, quer decir, non necesito máis ahora mismo. Bueno, se ven a primitiva que veña, pero me refiero, do que hai aquí non necesito máis. Que guai. Sí. Falábanos antes de Berrogueto, mencionaches así como algún grupo en concreto. Banda favorita ata o momento, se tes que quedarte con unha? Pois a miña banda favorita de toda a historia é os Cempés, que viñeron o único ano que eu non vin a Carballeira. Sí, serían os Cempés. Para min é o meu grupo favorito de toda a historia. E de segundo eu creo que sería xa Berrogueto, de aí estarían, sí. Como lle dirías, ou como... así como con esa experiencia ampla en festivais, que crítica facemos da evolución musical da carballeira? Esa pregunta é difícil. Claro, a crítica agora é unha cuestión personal. Entonces, para min,
isto é poñerme eu no centro como que todo o mundo que ven á Carballeira vai opinar o mesmo que a mí e para nada. De feito, hai unha cousa que Fernando sufre todos os anos, que é cando acaba a Carballeira, pillámolo por banda, un amigo máis eu, David máis eu, a darlle un caña de non sei que, isto mellorar, non sei que, bueno, tamén dicirlle as cousas boas, non? Entón, sí que somos moi críticos, pero claro, ao final somos dúas persoas ou unha persona que non representa toda a Carballeira. Entón, para mí a crítica, claro, a min esta diversidade de estilos musicales gústame hasta cierto punto, pero entón eso fai que perdamos ciertas outras cousas que había que agora xa non pode haber por cuestións de tempo. Obviamente non vamos poñer dous escenarios na Carballeira, rollo festival grande. Entón sí que esa crítica, pero é unha cuestión personal. Despois, hai unha cousa moi boa que fixestes que eu ao principio criticaba, que era o de non poder pasar cousas de fora, non? Nos antes viñamos con un caldeiro cheo de cousas para todo o mundo e non sei que tal, e ao final a Carballeira quedaba feita un asco, pero para nós era económicamente moito máis rentable. Entón, sí, ao principio sí que eu criticaba. Agora que o vexo con perspectiva, digo, bueno, sí, a ver, ao final a festa, xa que non pasan polas casas pedindo o tal, pois habrá que pagala de alguna forma, non? Entón, agora xa estou máis contento co resultado e, sobre todo, vendo que cando nos intentades votar que rollo de veña, xa está, que van a pagar as luces, rollo, queremos irnos para a nosa puta casa, aquilo queda limpo, quer dicir, ti marchas e non estás pisando plástico todo o tempo, non esos típicos vasos. Eso sí que é unha cousa que mola ver, que, bueno, estamos intervindo no medio ambiente ou no que sea, pero tampouco tantísimo como facíamos ao principio. Bueno, eu espero ahora, cando chegue a agosto, teñamos que invitarvos a abandonar a Carballeira, dixas de, teño que marchar rápido. No, quer dicir, eso sí que sería outra crítica. Isto teria que ser hasta que amenecera. Eso sería a miña crítica tamén, ves? Esa sí que, ainda que eu non aguante, que xa temos unha edad, pero polo menos que haxe ese... Con toda esa experiencia que falábamos agora de que vas a moitos festivales diferentes, a todos estes anos que levas vindo a Carballeira, que comparativa facemos co resto de festivais ou que comparativa farías ti? Vale, quer dizer, eu creo que sí que a Carballeira, a parte do espacio en sí, que esa é unha cousa que xa tedes ganada antes de empezar o festival, tanto de que sea en costa, é verdad que ás veces cagaste un pouco en que sea tanta costa, non? Pero ao final todo o mundo pode ver, quer dizer, podeste mover, podeste ver, porque está moi guai, o de xa os conciertos de fora. E a outra cousa é iso, na zona do Tardeo, por decirlo de alguma forma, non? Ese prado aí é brutalmente bo para estar por ali falando con Xan, con Pedro, está moi ben cholo. Despois, a outra cousa que creo é que o tipo de música, non? Quer dizer, ao final, se ti tes un estilo, quer dizer, tiras por un camiño e te mantés un pouquiño, hombre, con diferentes, sí que vas a conseguir que un público che veña. Se abres un tipo, non vou decir nombres comerciales, pero se abres un tipo máis ecléctico que colle calquera, ao final non vas a ter unha vinculación emocional nunca porque vas a ver a ese grupo, que se tocara en Cus Pedriños de Abaixo, eles solos tamén o irías ver. Entón, eu creo que esa formar comunidade da xente que tes aí, eu creo que é moi ben. A outra cousa moi boa é que ao final, claro, agora vexo con 18 anos máis, non? De que hai moita xente de moitas edades, que decir, ves eso, xente moito máis que jubilada hasta casi as 2, 3 da mañán, por ali tranquilamente, con nenos, con ti que estás noutro ambiente, con xente de 18 anos que está a outra cousa totalmente diferente a ti. Entón, sí que esa cousa tamén a vexo moi guai, que nadie se sinta mal por non por vir, quer decir, que é como encontra o seu espacio. Eu creo que eso está guai. A todos eses festivais, incluída a Carballeira, sí. Ti xa sabes a donde vou, non? No, ahora mismo no. No, digo porque, quer dizer, sí que vou a bastantes festivais, pero tampouco tantos, quer decir, a ver. Bueno, pero a todos os que vas, ou a maioría, colleches unha costumbre de levar algo que te fai moi visible. Que é ese algo? Bueno, saco, non? Mellor. Pois levo esta gorra que a verdade a pobriña xa está un pouco, teño que coser aquí un pouco, que é a gorra de Pikachu, porque bueno, compreina pola gracia, polo chiste, e a verdade é que é moi útil, porque eu son bastante grande, e véseme bastante, entón, para non perderme, porque tamén son unha persona bastante torpe, que non sei onde están os meus amigos, entón, para non perderme, pois, levo isto, porque, aínda que eu non nos vexa, ademais, o miope, aínda que non nos vexa, pois, venme eles a min, entón, eso sempre está moi guai, quer dizer, e por eso a levo sempre.
Creo que te agradeceron incluso que a levaras. Sí, moita xente ao alrededor, e de feito, moitas veces incluso ois falar por teléfono, estou ao lado do Pikachu, non sei que, eso sí que o fa moito porque son un punto de referencia, eso sí que é verdad, con esta jorra. Cando te vexan, e vexan o Pikachu, sí, pero isto agora non sei se terei que cambiar para non ter tanta exposición pública, eu creo que ao final non sei se vou ter que cambiar agora. A ver se nos vai sobrepasar a fama. Exactamente, non vai a ser. Con todos estes anos vindo a Carballeira, incluso eses anos que non houve Carballeira debido á situación sanitaria e demais, nunca te planteaste ser voluntario? Isto tirando para casa. Claro, tirando para casa e non, a verdade é que aí foi bastante egoísta, pero non me plantei. Ao principio, sí que cando eras máis novo, que estás estudiando, ainda tes esa disponibilidade horaria de, salvo nas épocas dos exámenes que tes así máis disponibilidade horaria, sí que o planteas, pero como xusto cando estás aquí e chegas á casa e olvidaste hasta o ano siguiente de que tal. Ahora, de adulto, penso e digo, é que ao final non teño esa vinculación personal e familiar con ZAS, non sabes se ti aí metido eres como un infiltrado, sabes, incluso eso, unha persona un pouco de apropiación cultural, nese sentido, non? Porque ao final estás, ao mellor, eso, aparte de botar unha man, sempre hai esa parte de decisión ou de tomar de decisións e esas cousas. Entón, ao final sí que é verdad que non me plantei nunca, pero por moitas cousas, incluído o egoísmo. Ahora véxome na Carballeira e, claro, non pasaría de estar ao meu rollo e cos meus amigos traballando. Facedes unha labor brutal, porque que isto se sosteña solo con voluntarios nunha vila que non é Vigo, quero dicir, que ten a limitación esa, é moi guai, traballades moi guai e, ademais, como moi ordenado. Ao mellor tamén é a vosa experiencia de como está. E a verdade é que mola vervos desde fora, pero, bueno, nunca me plantei formar parte da familia. Mellor seguir vendo desde fora. Sí, gastando, quero dicir, eu vou gastar. Que tamén é importante, tamén é importante. Isto último que dis é curioso, como alguén que non ten esa vinculación con ZAS, non? Acaba tendo unha cita fija en ZAS, incluso cando non hai, pois, esa oferta musical polos anos que non houbo Carballeira, eso tamén é curioso, non? Sí, e de feito había unha coña, tiñamos unha coña entre moita xente, había unha casa á venta xusto enfrente á Carballeira, que estuvo moitos anos, estuvo bastantes anos. E nós sempre falaba, bueno, eu sempre malmetía de témola que comprar en multipropiedad, porque seguro que é baratísima, non sei que, quer dicir, tiñamos esa cousa de en algún momento establecernos, ainda que sean ZAS, que non tiña nada sentido, pero era como esa sensación. E sí que é unha cuestión de, ao final, sí que na Redonda ten moita fama a Carballeira. Eu crecín cando, bueno, se te interesabas un pouco polo folk, nas súas múltiples versións, a Carballeira de ZAS sonaba sempre, non era unha cuestión de, vou na descubrir eu agora, non, no que ven sendo eso, todo Bergantiños polo menos, e non sei cara aquí, pero todo Bergantiños, sí que era como unha cita de todo o mundo do tradi, non? Entón, sí que é unha cuestión de que, ao final, probas, e, bueno, ao ano siguiente repites porque pasaches moi ben, e despois xa estás atrapado. Que ben. A ti, como persoa que leva ese amor pola Carballeira, véseche que che gusta vir e que é parte tamén de ti, entón, dende aí, cal é a evolución que che gustaría que tivera a festa? Pois a evolución que me gustaría que tivera a festa é que non perder o que temos ou o que tuvemos, e iso é moi difícil, porque, claro, eu vexo desde aquí, volvo a dicilo de que eu son unha persona das 200 ou miles que veñen a Carballeira. Entón, a miña visión non pode ser a mesma, como decía antes, da señora de 85 anos, nin do rapaz ou rapaza de 17 ou 18 que ven, nin do neno. Entón, claro, eu quero volver á miña juventud, é dicir, a Carballeira, na que había un pouquiño de fusión, e había moita fusión, pero seguía vendo como ese tradi saltar cos escoceses e esas cousas, non? Sei que non se pode volver e que creo que non se debe volver, porque ao final, se non tes ese relevo generacional, pérdese todo. Pero tedes unha cousa moi difícil de intentar manter unha alma, non, ou unha cousa para que a xente siga vindo e que teña esa vinculación emocional máis alá de vamos o segundo fin de semana de agosto a ZAS de festa,
e que che siga vindo a xente, porque claro, ahora o boom do tradi é unha cousa, claro, todas as festas ou todas as romerías, todas as foliadas están cheísimas de xente, da mesma xente, obviamente, pero están cheísimas de xente, pero cando pase a moda, quen ven detrás, non? E aí eso sí que teño moitas, quer decir, dous lobos dentro de min, non? O que querería a carballeira que eu propondría, e só a carballeira, e a de, bueno, que isto se manteña e que deixar ya a seguinte generación. Pois aí queda o recado. Sí. Que non é pequeno. Pero non perdades, senón non perdades a alma, un pouquiño, dixo, que senón a verdade é que ao final é tamén eso, que é dicir, un día que che veña mal, non vas ir, se non tes esa vinculación emocional. E se a tes, intentas ir, bueno, teño este plan, non vou ir a outro, ainda que non sei que. Así que é difícil, medir. Te de logo fastidiado. Para acabar, Víctor, unha palabra que defina o que sintes ti na carballeira ou que é para ti a carballeira ou como que unha palabra. Solo unha. Solo unha. Nin unha frase, unha palabra. Intentamos unha palabra, senón a mellor permitimos un pouco máis. Latexo, creo, que sería a palabra. Latexo por qué? Pois latexo porque, claro, te podría decir felicidade, emoción, non sei que seguramente a dixan, e entón está moi ben que non sea diferente, porque pensei no moito, fora do ñoñerismo da miña emoción principal de ai, Dios mío, que ven o paso, ai, e tal, latexo sí que creo que é como ese impulso, esa sincronía, ese ritmo, esa vida que siga vendo, entón, por eso escollín latexo. Chulísimo. Ah, que sí. Chulísimo. Pois gracias, Víctor. Gracias a vos por invitarme.